pechei unha porta violeta na parede. Ao entrar libereime como se desprega a vela dun barco. Retrasar os cribados de mama mata mulleres. Ante o cancro, as mulleres reclamamos apoio psicolóxico especializado. Dereito a decidir, aborto libre, gratuito e na sanidade pública. Na Galiza, cada 2 días unha muller é violada. Na Galiza, no 2024, o duplo de violacións que hai 5 anos. Na Galiza, 3 ordes de protección ao día, 1183 nun ano. Sinalar a víctima e arroupar o agresor é ser cómplice. Na Galiza é asasinada unha muller cada 3 meses. Asasinar aos fillos para danar a muller é a peor violencia. Espertei nun pradiño verde moi lonxe de aquí.